Sabelo, viaxamos sen mapas, un punto de encontro que o destino tiña nun libro escrito no lombo. Estamos na Pobra do Brollón, no campo da feira, celebrando realmente o orgullo de pertencer a un pobo que se enfrontou a un gran poder, como eran os condes de Lemos na Idade Media. A raíz desa confrontación cos condes de Lemos, os de Monforte chamanlle os da Pobra Guímaros, que quere dicir pois, túcero, rebelde, pero digamos que a partir dos anos 80 aproximadamente, finais dos 80, principios dos 90, unha xeración de xentes progresistas comezaron a reivindicar o apelativo Guímaro como algo positivo, facendo unha relectura daquel antigo insulto, realmente, era un oprobio, facendo unha relectura en clave positiva, é dicir, ser rebeldes contra un poder non é precisamente algo negativo, non? É un pouco a historia de David e Goliat, non? Neste caso. Esta festa porque queremos reivindicar o noso orgullo como guímaros e como guímaros, como persoas que non se conforman coas injustizas senón que loitan contra elas, incluso arriscando a súa propia vida. E creemos que é moi importante esta feira para subirnos a autoestima. Nos últimos meses estivemos compilando información de arquivos medievais sobre a historia da Pobra do Brollón. Realmente o que acabamos vendo é que as lendas tradicionais da fundación da Pobra do Brollón que existían e que todos lloiramos os nosos avós e bisavós, os nosos antepasados, tiñan unha base histórica certa. Por suposto, pois, a través dese vidro e dese filtro da memoria deformante popular, pero tiñan unha base real e hai centos de páxinas nos arquivos reais da Idade Media que falan deses litixos entre os da Pobra de Brollón e o Conde de Lemos e desa resistencia das xentes humildes ante un señor poderoso. A representación esta que fixemos é o sexto ano que a facemos. Sinto-me moi honrado de poder representar un papel importante, como eu digo, era o maior, e de aportar o meu grande area a esta feira, a esta festa, onde todos debemos de aportar algo. Cando ti formas parte e te sintes parte importante da historia do teu povo, iso realmente é o que te enorgullece e o que te dá forzas para seguir. Feira Guímara, os pregoeiros sempre son veciños, que é algo que me parece fascinante. Eu creo que esta festa pretende seguir limpando o nome dos guímaros e, sobre todo, ensinarlle aos máis pequenos o cachiño de historia que representa a Revolución Guímara. Hai unha xeración que non se sentía moi cómoda con este alcume porque o consideraban un insulto. Pero, a partir de conocer a historia, de por qué os de Lemos chamaban guímaros os la pobra, empezamos a sentirnos orgullosos de ser rebeldes. É fundamental reivindicar estas pequenas historias das xentes humildes realmente para saber de onde vimos, por suposto. Creo que é imprescindible saber de onde vimos para saber onde vamos. Entón, dende o Concello estamos intentando apoiar todo tipo de iniciativas que teñan que ver coa cultura, coa nosa cultura, coa nosa tradición, coa nosa historia, e poñer en valor todos estes feitos que nos levan ao pasado e nos contan un pouquiño máis de como somos. Si comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Thank you.